un revés moi grande tamén. Con isto das eólicas, este é un revés moi grande para nós, porque cámbianos a vida outra vez, temos, pero a peor porque agora vamos a quedar con ruidos, con luces, de todo. Estamos sentindo mesmo nas nosas casas como tembla o monte todo cando explosionan, porque dinamitan e eso fai un estruendo terrible, que se rompa a alma, vamos. Amil é a parroquia máis meridional das 9 que conforman o concello pontevedrés de Moraña, un lugar de importante patrimonio histórico e ambiental. Na súa fronteira sur sitúase o Monte Acibal, un fermoso alto que leva séculos vixiando a costa das rías de Arousa e Pontevedra, un lugar que agocha tesouros patrimoniais de outras épocas e no que nacen cuncas que abastecen aos concellos próximos e a propia veciñanza dun Amil que, neste momento, ve perigar os montes que rodean o seu fogar e o patrimonio que hai neles. Nesta ocasión falamos con Lucas e Carmen, veciños de Amil e membros da plataforma Amil sen eólicos, que, desde o primeiro momento, levan loitando contra a destrucción do seu patrimonio natural e histórico, loitando contra vento e marea. Estamos no Monte Acibal, este estado que vedes aí, o que está sucedendo aí atrás, é as obras dun polígono eólico, do polígono eólico Acibal. O polígono eólico Acibal é un dos tres que planean facer aquí nesta zona de Amil. Sería este que é Acibal con 4 muiños, Anduriña, que son 9 muiños, que sería detrás de onde está a cámara, e Cudreiro, que serían 5 muiños máis. En total son 18 muiños nunha aldea, 18 muiños e 200 metros de altura. Son de Amil, nacida no lugar de Vilacova, que ahora mesmo queda dentro da poligonal. A miña casa, como as de moitos, todos os nosos bens quedan aí dentro da poligonal, que están perdendo, ou perderon xa, pois, un 40% de valor en favor de Norvento. Si eu criei-me polo monte adiante, non había outra. Rozando no toxo, buscando leña e todo eso, a vida que había. Con isto das eólicas, este é un revés moi grande para nós, porque cámbianos a vida outra vez, temos, pero a peor porque agora vamos a quedar con ruidos, con luces, de todo. Estamos sentindo mesmo nas nosas casas como tembla o monte todo cando explosionan, porque dinamitan e eso fai un estruendo terrible, que se rompa a alma, vamos. A veciñanza de Amil está a sufrir xa as consecuencias duns polígonos eólicos que, ademais, cando estean en funcionamento, situarán aeroxeradores de 200 metros de altura a medio quilómetro das casas, algo que vai en contra das recomendacións dos expertos da Comisión Europea, do Ministerio de Transición Ecolóxica e do criterio que a propia Xunta de Galicia quería utilizar en 2021. Empresas como Iberdrola sinalan na súa web que os mal chamados parques eólicos teñen que situarse en áreas despoboadas e illadas dos núcleos de poboación, algo que na práctica non se está a cumprir. Algúns dos polígonos están a 500 metros de algunha das nosas casas, e bueno, pensábamos que a afección que íbamos ter era máis que nada eso, visual e sonora, porque eso sucede. Agora que nos movimos, somos o movimento Amil sen eólicos, presentamos máis de 5.000 alegacións tanto a Anduriña como a Cudreiro, pero a Acibal non chegamos a tempo. A Acibal, que este que están facendo aquí, expúxose durante a pandemia e empezaron as obras en febreiro. Dende febreiro, os veciños empezamos a ver como transformaban o monte nesto que estades vendo e empezamos a ver o estado das obras. E descubrimos, de maneira casual, un petroglifo. Entonces, claro, todo eso que pensábamos dos ruidos, das nosas augas, eses medos que tiñamos, súmase un novo, é dicir, coño, hai patrimonio aí, estáse traballando por riba del, nadie está facendo nada. Entonces, nós o que facemos desde o primeiro momento é comunicar a patrimonio. Eles, a contestación que che dan é teñen permisos. Eles teñen permisos, pero estánse pasando un montón nas formas, porque terás permiso para facer certas cousas, pero logo despois aparecen petros ou aparecen aguas debaixo de onde se vai a facer a súa estación, e iso non se respeta. Eles, o único que che din é que teñen permisos. E o Concello tampouco se molla, ao revés, parece que ainda ponche paus nas rodas. Patrimonio ven en algún momento ao monte, o que se nos di é que
o que topan os veciños se vai a preservar, pero non se fai nada máis. O que reclamamos nós é que antes de empezar este proxecto, como se concedeu a licencia, foi cun análisis patrimonial de 5 petroglifos que se habían topado neste monte nunha prospección do 2009 e que eso era válido para facelo. Dende o primeiro día, ese primeiro día que topamos os petroglifos, uns veciños sin ningún tipo de experiencia demostran que eso é falso, que a 5 metros de onde está a base dun muiño hai un petroglifo. Entonces, primeiro, desde ese momento nos sabemos e creemos que esta empresa non ten licencia para seguir con este proxecto. A licencia perde no momento no que está topándose aí patrimonio. Pero o patrimonio, que é o ente que ten que facer cumplir eso, ven aquí e permítelle seguir coas obras. Paranse as obras nese muiño, se foi moi sonado, e síguese facendo todo o que vedes aí detrás. Entonces, pues, por exemplo, aí abaixo na subestación, onde está aí, en maio, atopamos uns círculos concéntricos. Manse a patrimonio, e a empresa, tenemos que pôr de patrimonio, vaya eses 2 metros cuadrados donde topamos el petroglifo. Pero siguen traballando, está no estado que vedes aí. Entonces, entre os movimentos de terra e todo o que move na subestación, están as pedras rascadas e todo tirado, e volvemos a topar 2 meses máis tarde máis petroglifos. Amplían ese vallado. Un mes despois volvemos a topar máis petroglifos aí, os veciños, insisto, non patrimonio. E aí patrimonio non fai absolutamente nada. Como vedes, que se ve perfectamente, para tapar con area e preservar o patrimonio, tuveron que pasar por riba primeiro con excavadoras e rascar outras pedras que nadie absolutamente mirou. E ademais, agora mismo, teñen toda a maquinaria aparcada en riba de pedras que igual nadie mirou, nadie veu. O sea, esa zona de aí é un parte dun xacemento, que non hai máis que velo. Vese perfectamente que tes un petroglifo aquí, outro petroglifo aquí, outro petroglifo aquí, topados por veciños, por xente da aldea que non viu un petroglifo diante na vida, que se ven, jova. Entonces, que teñan o resto reventado e que sigan, e que ahora teñen as máquinas en riba, a min pareceme que xa denota que me la pela, o sea, que lles da igual. Pois mira, atrás temos o coto do Pedo Mouro, que eso xa está irreconocible, xa non se parece en nada como era. Era un coto precioso e agora está todo escalazado, todo cheo de buratos que van a dinamitar, non sei se esta semana, non se sabe, porque tampouco non nos lo queren dicir. Hai un pé que din que era o Pedo Mouro, que está aí excavado na pedra, que en outros sitios teñen señalizados aí, pois moveron para un lado cunha paleadora, reventaron. Hai petroglifos, é unha zona que vai desaparecer para sempre, unha toponimia. Aí era onde supostamente os mouros vixiaban a entrada da ría de Arousa, a entrada da ría de Pontevedra, outras xente dirache que era onde guardaban o tesouro. Estas lendas todas, dentro de nada, non van a ter a representación que existe na cultura popular, xa non vai a ter aí o coto do Mouro, xa non vai existir. Vai haber unha llanura e un eólico de 200 metros. E tan só un mes despois de rodar estas imaxes, en xullo de 2023, os peores presaxios facíanse realidade. A empresa Norvento dinamitaba o coto do Pedo Mouro ante a desolación e a impotencia da veciñanza. ¡Ah! ¡Oh! ¡Ahí va! ¿Pero se está grabando? ¡Oh, sí! ¡Ahí va! Vamos, ves que che der fan a tua montaña, a que ves cando te levantas pola mañá. Neste caso non só falamos dun atentado contra o patrimonio histórico que atesoura esta zona. Tamén estamos a falar dunha grave ameaza para a saúde da veciñanza, pois o seu suministro de auga pódese ver afectado por estas obras. Creemos que isto é un atentado patrimonial, claro, é unha deixadez por parte deste caso patrimonio e tamén de Augas de Galicia. Na zona toda esta de aquí nacen ata 3 afluentes de distintas cuncas, tanto para o río Umia como para o Lérez. Dentro do que vai para o Lérez, que vai para o humidal do pastizal, vai para encher o encoro de Verducido. Este encoro dá, en época de sequía, auga a 7 concellos da comarca: Pontevedra, Bueu, Marín, Sanxenxo, creo que tamén Barro, e ademais onde nacen todas as augas que dan a nosa parroquia. Aí hai moita fauna, de feito viñemos a escoitar a ran de San Antón, encontramos un sapo parteiro,
E, bueno, pois, foron días que collemos unha molladura tremenda, pero mereceu a pena. E, bueno, aí nese sitio, pois nace o río Rons, que é o que abastece o Pontillón do Castro, e, bueno, vai a quedar bastante afectado, porque eso, pois, según din, é como unha espuma, unha capa aí de unha turbeira que vai absorbendo e despois vai soltando a agua. Non sei se estou dicindo ben, pero, bueno, eso é importante, esa zona é moi importante para todos nós. Nós non temos outra agua que non sexa esa. Augas de Galicia xa informou de eso, pero demoslle datos novos, é dicir, dentro de que se están mirando as obras, que nadie as vixira salvo nós, os que vemos a mirar, vemos que o rego de Santa Susana, que nace aquí abaixo, vai con agua turbia. Vemos que se deixa que vayan lodos. Vemos que están nunha nacida que ti ves nacer a agua e que están dinamitando aí. Entonces, nós aportamos xa estudios científicos en informes de dafólogos e de biólogos que consideran que aquí é unha nacida de agua importante para o río Rons e que a modificación das capas freáticas pode ser fatal tanto para cambiar a curso do río como para contaminalas. Se se contaminan as aguas freáticas non se poden descontaminar. Augas de Galicia ni siquiera se digna a volver a vir aquí, é dicir, dinos que non teñen efectivos. Entonces, isto non nos cadra. Se están poñendo 70 polígonos eólicos estes meses e outros 70 dentro de outros meses, é que non hai efectivos para mirar agora que son 4 os que están en construcción ou 2 os que están en construcción. Que vai pasar cando sean 60? Se xa están facendo todo o que queren aquí, cometendo delitos patrimoniales que é reventar un petroglifo, que é un ben de interés cultural, automáticamente, non fai falta que veña nadie a dicilo no momento que dis isto é un petroglifo, é un ben de interés cultural. Se isto está pasando ahora, que pasará máis adiante cando sexan 30, 40 polígonos os que se estén construindo? Nós seguimos poñendo todo o noso esforzo para o patrimonio que había aquí salvaguardalo, sin axuda ningunha de patrimonio, todo o contrario, con todo o traballo en contra da empresa que agora acósanos, é dicir, agora poñen seguridade no monte para que non andes polo monte. Onte, precisamente, estuvemos aquí no Geodésico e o guardia chamou a Guardia Civil e eu dixenlle, non, eu por moito que digan, eu vou seguir vindo, E, de feito, hoxe estou aquí, pero tamén, claro, estamos ca mosca detrás da orella, estamos vigilando o vigilante. Chaman a Guardia Civil dinos de palabra, non sabemos que vos non estades a facer nada mal no monte, de feito sabemos que o comunicades a patrimonio e que non lo decides a nós. Basicamente, o Seprona é a única entidade que nos fixo caso e que conseguiu que o pouco patrimonio que logramos salvar se salvase. Non lle poden poñer cancelas ao monte, senón poñeríanllas. Intentaron prohibir o paso a xente, a bicicletas e todo, pero outras autoridades, creo que era a Seprona, dixo que eso non podían facer e tal. Pero, bueno, eles, por si acaso, intentaron, bueno, comentaron que a xente non podía pasar así por aquí e tal e cual. Agora, deixanos pasar, pero non estar. E non sei, vamos, parece como se fora todo deles. O patrimonio que é de todos é que non o defende ninguén. Non lle interesa porque valen máis os cartos que as pedras. De feito, houve algún que dixo, logo que queredes o monta pedras. Vamos, xa hai que ser. En fin, pero bueno, cada un ten a súa mentalidade e como non lle vas a cambiar, pois estamos aquí, contra viento e marea. Temos que seguir. Que nos damos parado? Non, nos vamos a dar parado. Pero bueno, pode haber un día unha vía aberta por aí que se nos damos parado que tamén os castiguen car monedas que van a ganar. Nesta loita, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vende suspender de xeito cautelar o proxecto do polígono eólico Lagoa 2, en Zas de Santa Comba. O Tribunal contradía así a Xunta de Galicia e explica que os intereses empresariais non poden prevalecer frente ao medio ambiente. Tamén afirma que o suposto interese público baseado na situación de crise enerxética provocada pola guerra de Ucrania non xustifica o dano ambiental que, neste caso, estaría asegurado. O Tribunal Superior de Justiza é o único que está poñendo un pouco de orden nesta locura. É dicir,
sempre se di, e sempre que che fala calquera persona do mundillo activista de antieólico, eles xogan con eso, non? Son anti todo, non somos antiólico, non, é dicir, todo hai que telo en perspectiva. O que se está facendo en Galicia é un desarrollo masivo centrado nas empresas do tema eólico. Se a Xunta non o fai, pois o Tribunal Superior de Xustiza está facendo de calquera maneira. Pero xa non é importante o feito de que o Tribunal Superior de Xustiza diga que realmente a utilidade pública non é tal. Se estamos fabricando 130% da nosa enerxía, dentro de 4 anos, se todo vai como non queremos que vaya, como a Xunta parece que sí que quere que vaya, vamos a fabricar un 600%, un 700% da enerxía que consumimos, esa enerxía hai que consumila aquí, en forma de fábricas de hidróxeno, etcétera, etcétera, etcétera. Eso non é unha necesidade pública. A necesidade pública pode dicir que xerar toda a nosa enerxía que nos consumimos ao día a día con eólica ou solar. Pois vale, pero esta non é o despliegue. O despliegue non é reventar o monte onde están as vacas, as bestas, os animales, para meter máquinas de 200 metros. Porque hai moita xente tamén que ten animales, ten bestas, ten vacas, e as vacas vanse meter ás zonas da obra, as bestas tamén, hai fotos por aí nas redes, xa. De momento non se sonou nada de que unha vaca ou unha besta tuvera algún percance, pero tamén tuveron moita suerte. Pero bueno, teñese que adaptar tamén unha nova vida aos animales. Ata que punto é verde un modelo enerxético que afecta directamente á vida dos animais, ao medio ambiente, das zonas rurais, á biodiversidade, aos montes, aos ríos e, en xeral, ao patrimonio natural do país? Non será máis ben que, para estas empresas, o medio secundario é o importante e a fin? É o que pasa, como con todo. Os cartos pagan todo. Poderoso caballero é don dinero. Entonces, aí está. Cando todos os naves industriales teñan esos solares en riba, igual un par de eólicos, podemos empezar a falar de que hai que poñelos nos montes, non? O único motivo polo que se poñen aquí os eólicos, o único motivo, é ganar máis cartos. Un eólico aquí gana 1,5 millón de euros netos ao ano. Un poquinho máis abaixo, igual gana 1.200.000. Entón, o que queren é esos 300.000 euros máis. As entidades da Xunta que teñen que defender o seu non o están a facer. Só hai que ver que esa sentencia de que falabas do Tribunal Superior de Xusticia non a recurre a empresa Naturgy, que é a que lle fixeron o dano, non? Que lle deixen de ganar cartos, senón que recurre a Xunta, cos cartos de todos. Eso é moi heavy. Eso así de vendidos estamos. En definitiva, a veciñanza da Mil, como a de moitos outros lugares de Galicia, ve como unha empresa poderosa, en colaboración coa Xunta de Galicia, pasa por riba do seu monte, do seu patrimonio natural e histórico e, en definitiva, das súas vidas. E como ven o futuro en Amil? Moi negro. Cada vez desaparecendo máis xente, porque, a ver, se hai alguén que quere comprar unha casa, en canto lle din que van a poñer un polígono eólico a 2 kilómetros xa, porque a 1.800 está a miña casa. Bueno, pois, xa se nega a comprar a casa, xa se nega a comprar a casa. Eu, se quero vender a casa, non me van a comprar así por así, así non é eso, de que perdeu o valor e terá que vender, se tes falta ou a queres vender a cambiar de vida, irte para outro lado, pois terá que vender polo que che dean. Pero non como antes, que, bueno, non lle iban a quedar estes almatostes aí encima, que son uns eólicos de 200 metros, que son uns perros bichos que por aquí alrededor eu ainda non os vin. O sea, pero non vamos a tardar moito. E, claro, aquí a población xa é escasa, non temos medios de transporte prácticamente ningún, porque tampouco hai xente para ir no medio de transporte. Entonces é pescadilla que se mora da cola. Como non hai transporte, non hai xente, como non hai xente, non hai transporte. Entonces, vamos, que isto vai ir a menos, pero irá todo, se quedará por lobos e máis pa Norvento. Bueno, en toda esta zona de aquí, a empresa originalmente ten identificados 5 elementos patrimoniais, a maioría a 1 kilómetro da obra. Nesta mesma zona, que está ahora destruída, moitas veces destruída, os veciños da zona
levamos máis de 50 posibles elementos patrimoniais declarados a patrimonio. Se aquí, o día de mañán, se conserva algo, é gracias a todos e cada un dos veciños que viñeron ao monte, que estuveron intentando preservalo e que estiveron intentando axudar. Non vai ser gracias ao patrimonio porque non fixo o traballo que tiña que facer e non vai ser gracias á empresa que foi o que os destruiu. Se aquí se preserva algo é gracias ao traballo de cada un deles. Non hai máis. Ese é o resultado que vedes de estar loitando veciños contra as administracións e contra unha empresa que o único que busca é o beneficio, como ben explicou Carme. A MIL abre unha punta de lanza para a preservación do patrimonio versus as eólicas e a depredación enerxética que está a sufrir Galicia, e esperamos que valga este traballo estes veciños, que eu creo que non se dan conta realmente de que todo que ese traballo o que vai valer para Galicia e para o patrimonio galego e o que van a axudar a preservar, non só en a MIL, no resto de Galicia.